As orixes da Cofradía de Pescadores de Noia se remontan á Idade Media. Alá polo século XVI existían unha cofradía chamada Cofradía de Pescadores de San Nicolás, radicada nesta localidade. A través dos tempos, distintas formas jurídicas se foron formando cofradías sindicais nos anos 70, 60, hasta chegar aos nosos tempos nos que somos unha corporación de dereito público regulada. Aos clientes o que ofrecemos, en base a todas as medidas que adoptamos, é sempre calidade e frescura. O berberecho de Noia é un tamaño excepcional, unha talla mínima superior a adoptada por Europa e por todas as pesquerías en España. Galicia Calidade é un referente non só a nivel nacional, senón internacional no respecto a calidade dos produtos, especialmente da alimentación galega. Nós non podíamos estar fora sendo un referente tamén. Temos o 75% da produción nacional de berberecho e pensamos que é un sitio idóneo para que Galicia é un trampolín ao mercado principalmente nacional de recoñecemento da calidade galega.